Hai algo por aí que aínda che falte por rematar? Tú que eres o xefe ou o director da orquesta. Hai algo que aínda lle falta, Ledicia? Repertorio. Temos que buscar repertorio. Temos que saber que cancións temos que montar este verán, a ver que é o que pide a xente dende abaixo este verán. Pois mira, acabas de me ocurrir a min unha idea, que estamos no campus, a universidade, xente nova, o público que vai ir ver a orquesta Ledicia. Que che parece se facemos así como unha enquisa a ver cales son os temas que lle gustaría a xente? Pareceme moi boa idea. Sí. Vamos alá. Vamos buscar xente. Vamos, bala. Que tal? Moi bons días, rapaces. Hola. Si vos forades ver a orquesta Ledicia, que tema vos gustaría que cantaran? A ver, unha de Romeo Santos, calquera. A bomba de King África. Mira, unhos clásicos, está ben, porque se están perdendo estes clásicos. Esta pagana de Mago de Oz. Esas son das de pechar xa, Esas son verdad? as de pechar de toda a vida. Pero fai falta a Rianxeira. Algo galego tamén tedes, non? Temos... Bueno, eso es casi un pouco máis, pero sí, algo podemos ter. Bueno, Crazy in Love de Beyoncé. ui, como te ves para cantar esa? Eso ten que cantar unha chica, eu con eso non podo. Pousa, non me toques naquela cousa. La, eso non. Pa quanto teríamos? Pa o primeiro pase? 50 minutos teríamos aquí de repertorio xa. Despacito, quiero desnudar tu beso despacito. Firmo en la pared de tu laberinto y hacer de tu cuerpo. ¡Vamos! Oye. Maravilloso, Michael, xa temos o repertorio da Orquesta Ledicia 2017. O Despacito, éxito deste verán.